Proposta de alcaldía. Considerando que existe a necesidade de establecer unha tasa que grave a utilización tanto por entidades con ánimo de lucro como por asociacións particulares ou outras entidades e que dito establecemento requira a aprobación dunha ordenanza fiscal, propónse ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar provisionalmente a ordenanza fiscal reguladora do uso de espazos, locais e instalacións municipais do Concello de Negreira o texto que se inclúe como anexo a esta proposta. E segundo, publicar este acordo no BOP e abrir un prazo de 30 días hábiles dende a data de publicación para a presentación de alegacións ao mesmo e de non presentarse alegacións dentro do prazo establecido, este acordo elevarase automáticamente a definitivo. Señor Suárez. Sí, aquí, bueno, creo que un dos temas principales é o da carpa, que, bueno, pasamos a cobrar a 250 euros para asociacións, que me parece lógico que sexa un uso extensivo, ou por lo menos que sexa para nivel municipal, pero que non estamos de acordo que se establezcan 2 días de máximo ao ano como uso, 2 veces, porque entendemos que hai asociacións, é certo que son máis activas que outras, hai asociacións que simplemente figuran como nome, non teñen unha actividade, digamos que a un calibre tan importante como para solicitar unha carpa. Entón, creemos que a demanda de uns vese compensada pola carencia de peticións que teñen outros. E creemos que subir ese uso de 2 a 3 días creemos que facilita, sobre todo, algunhas asociacións que están facendo moito por este concello, creo que lle facilita bastante o uso de un ben común como é unha carpa. E estamos falando de unha actividade que pasaríamos a un día máis do que vostedes están plantexando. Noutro orden, por exemplo, temos o auditorio, que temos de 100 euros asociacións ou actividades con ánimo de lucro, sin ánimo de lucro a 70 euros. E sobre todo, que se toma como referencia o auditorio de Ferrol, que vería un pouco o que falábamos antes do tema das comparativas. É dicir, falábamos dos abonos individuais da piscina, que é 1 euro, en detrimento da gran subida que se lle dá aos familiares, estamos vendo, que en outros lados cobran a 3 e a 4 euros unha entrada. E aquí, tamén creemos que o auditorio de outros lados non é equiparable, sobre todo unha cidade non é equiparable a un pouco pequeno. Tendo en conta que este auditorio, sabemos do enorme uso que ten e que ao final tantas críticas que levou na súa construcción é do enorme uso que se está dando. Señor Blanco. Sí, eu entendo que hai asociacións que usan a carpa moito máis veces que outras. Hai algunhas que non a piden nem a pedirán nunca porque non ten actividade. É dicir, ten un nombre e punto. Entendo tamén que é unha forma de regular, porque eu non sei, para a maioría de cada vez que se pon a carpa hai 5 ou 6 operarios do Concello que botan un día colocando un día desmontando. Cando eles non ten formación para facer eso. E iso non pasa nada hasta que o día é un accidente. O día que haxa un accidente... non sei hasta que punto se pode mirar. Por lo demais, o tempo dos auditorios, un auditorio como o noso costa moito mantelo e telo cuidado. 100 euros hora non me parece desorbitado tampouco de precio. Digo eu, con respecto ao que dixo vostede, señor Suárez, é a súa opinión, evidentemente, non? Un tema pois entón, cando se refiran ao equipo de goberno, non se refiran só ao alcalde, refíranse ao equipo de goberno. Non, vostedes sempre se refiran ao alcalde. Pero se vostedes... E aquí as decisións tomámonos...
No, pero que as decisións tomámolas todos. Igual que esta proposta traemos aquí, traémola nós. Entón, con respecto a eso, evidentemente é a súa opinión, ou a vosa opinión, non? Con respecto ao de limitar, non? Ben. Por que se fixo esta ordenanza? Por que se modificou e se incluiu eso a maiores? Porque evidentemente estamos vendo como a Brigada Municipal ao longo do ano, se lle botamos contas aos días, que teñen que montar e desmontar carpas para asociacións privadas, lóxicamente, mentras fan eso, non fan outras actividades ou outros traballos do Concello. Incluindo unha cousa que agora mesmo estamos vendo, que é que os traballadores se negan a montar a carpa. Non só polo da formación ou non formación, que lóxicamente a formación pode ser dar igual que se lle dá para prevención de riscos ou para que sexa, sino que se negan porque non é unha das funcións que teñan a día de hoxe dentro da súa categoría ou dentro da súa RPT, que a día de hoxe non está feita. Por tanto, bueno, nos consideramos que de alguma forma hai que limitar eso. É verdade que hai asociacións que non teñen ninguna labor, é dicir, non teñen ninguna función, están aí, están dadas de alta. Tamén estamos elaborando, neste caso, un registro de asociacións, vale? E vendo un pouco tamén as labores que fai cada unha delas e todo eso. E no seu momento tamén valoraremos un pouco cales ao mellor se lle pode ou non deixar máis. O que temos claro é que o que non podemos estar é montando e desmontando. De feito, esta semana mesmo intentamos xuntar varias actividades, vale? Tanto das que organiza o Concello como das que non. Sí, bueno, claro, pero vai botar un mes inteiro montada aí. Señor alcalde. Un mes, deixeme rematar, un mes inteiro montado aí. Un mes inteiro, evidentemente, con un risco que poidan romper, que poida caer calquera porque van a soar dentro dela e despois reclaman que estea montado aí, etcétera, etcétera. E saben vostedes ben que na temporada que estuvo aquí o Partido Popular houve alguna reclamación, vale? Que o Concello tuvo que indemnizar a alguna persona por caer nun ferro da cara, non? Este domingo pasado, caeron algúns. Vale, por qué? Por qué? Por qué? Por un mal uso. Por culpa nosa. No. Por un mal uso. Sí, E non está botando a culpa, estou dicindo, por un mal uso da carpa. No, que era o día da foliar. Era mal uso. Pero por qué? Por un mal uso. Porque a carpa non se pode abrir por calquer sitio. Vale? Déame a razón, ainda que non diga de Vale, pero eso non é culpa da persona que choca, Claro que non, pero o non é problema... culpa do Partido Popular tampouco. Ninguén está botando a culpa. Eu doi a razón. Ninguén está botando a culpa. Non sei a razón pola que se tuvo, estaba... Ese tubo é un ferro de seguridade da carpa. Vale, que non se pode quitar. Pero tampouco se pode abrir a carpa polos laterais. Pero vostede está mal e non nos pode dar unha recomendación ou dicir isto non pode estar así? Sí. Vostede, alcalde, para subir o escenario, pois pagamos tamén de baixo. Esa se lle dixo. Creo que se está pasando vostede un pouco. Por lo menos faltando ao respeto. Eu, evidentemente, claro que estou para esas cousas, pero lóxicamente non podo estar en todos os sitios. E eu eso se lle dixen non aos traballadores, que os traballadores, se fixa agora, os traballadores non teñen que estar ali. Está pechado. Os traballadores non teñen que estar. Lóxicamente, despois, cando se usa, todo o mundo opina, todo o mundo sabe, todo o mundo entiende. Pero ninguén valora os riscos que ten, neste caso, facer eso. Entón, pois, moitas das veces, o que conleva é a que pase unha incidencia como esa que vostede diga, un navio, Usted se estaba nombrando o Partido Popular como grandes incidentes. No, eu non lo di. Bueno, señor alcalde... Pero que nombrou o Partido Popular? Usted. Agora, cando fuera de gobernación do Partido Popular, hubo que pagar a indemnización. Claro, porque, bueno, non estou dicindo que sea culpa de ustedes, estou dicindo que naquele momento o Concello... Parece que sí. Pero para poñer un exemplo, naquele momento, estando gobernando o Partido Popular, tuvo que pagar unha indemnización a unha persoa. Como algunha outra que pagou... Bueno, pois temos que evitar. Pois temos que evitar, precisamente. Temos que evitar. Si me dá a palabra, por favor. É incongruente o seu razonamento? Non. Completamente. Incongruente porque está plasmando aquí. Porque usted está dicindo, que os traballadores se negan a poñer a carta. Nada que objetar nese sentido. Que non teñen a formación, estou dicindo, señor Blanco, que hai risco, ou hai. Entonces, non sei porque vostede pon aquí unha tasa pola utilización da carga municipal. Non a deixa. Quero dicir, se vostede está poñendo todas estas pegas
E todo, sí, está dicindo, poñendo que si tal, que si non, afan un mal Eu non estou uso. poñéndonos. Bueno, Esas que cousas está facendo un póñenos. mal uso. E demais, entonces non sei por que está vostede poñendo aquí tasa pola utilización da carpa municipal. Se os traballadores non lle van a querer notar, se hai riscos, se está correndo riscos de que caia ou de que haxa accidentes e demais. Non o entendo por que se pon entonces. Era o que lle decíamos outro día, o mellor habrá que buscar unha solución a non ter que estar instalando e desinstalando a carpa continuamente. Porque, gracias a Dios, temos un concello que é bastante activo. É o que nos felicitamos todos porque crean actividades fin de semana sí ou non. Actividades que, por certo, traen moita xente ao noso pueblo. Gravalos con unha tasa, de 250 euros tamén parece un pouco, non? Porque hai actos, por exemplo, que tuvemos este anterior do sábado, ou outros que se celebran no verán. O acto do sábado, perdón, é organizado polo Concello. En colaboración cos garroleiros. Por se non sabía usted. Non sabía, porque a veces como pon Concello de Negreira, porque colabora Concello de Negreira. Organiza Concello de Negreira e os garroleiros. Sí, disculpe, non me fijei. Pois é un acto que trae a moita xente ao noso povo, co cual se beneficia a nosa hostelería, se beneficia o noso povo en general, como outros actos que se fan durante o verán, que están levando o nombre de Negreira por Galicia adiante, porque se está dando a conocer. Por lo tanto, a mí parece que para ese tipo de actos que crean unha entrada de xente no noso concello bastante importante, estes 250 euros non o vemos. Por eso, busque un sitio, busque unha alternativa para non ter que estar montando e desmontando, porque non é o mismo montar e desmontar a carpa negreira que se fai actividade día sí e día non, que facelo nas parroquias, que é moito máis liviano o tema porque se fai bastante menos, con menos sensibilidade. Señora García, de verdad? Era máis ou menos en línea da miña compañera, pero bueno, eu xa Está, dixen, xa o mesmo. pero xa digo, eu xa dixen sempre, eu acordase vostede cando ese conflito pola carpa do instituto, que se lle exixiu non sei que diceu, pero como se exixe cousas desas a unha AMPA ou non sei que, tantos papeleos e despois na nosa carpa non nos tiñamos, non tiñamos permiso, non tiñamos papeleo, non tiñamos ningún tipo de tal, que se dixen, o mellor era non usar a carpa, porque ao final é iso, é máis rentable, porque nin tens que cobrar tasa, nin tens que meter, nin tens que esforzar aos traballadores, como di o señor Blanco Torres, non ten formación, pois, oye, habrá que dar formación. Se despois pasa que aquel accidente é responsable o Concello, oye, pois ao final, mirando os pros e os contras, ao final o mellor é se non ter carta, é alquilar. Porque ao final, xa, Pois o mellor, sí. pois, oye, pois habrá que plantearse Non, o iso. que hai que facer é guardar unha alternativa. Claro, ou, Sí, se digo Pensar eu, ese servicio. tamén estou dicindo eu, vostede dixo que este acto que é usado foi organizado polo Concello. Pois, oye, eu digo as asociacións que veñen aquí que a idea, que organiza o Concello, son de carta gratis, líbranse de calquer responsabilidade, e, oye, fan as cousas do mismo. Iguales. Claro, non son todas iguales, pero... A miña dúbida é, o cobrar non está regulando o uso da carpa e cobrando a tasa, estes problemas non van a desaparecer, quero dicir. Non, claro, por eso non compro. Os problemas que ten a colocación da carpa, instalar a carpa, os problemas coa podería de Non van a desaparecer. O único que é limitar un pouco o uso da carpa. Non a diestro e siniestro, monta, desmonta. Xa lle estou dicindo que, por exemplo, este mes intentamos xuntar varias actividades para montar unha única vez e desmontar unha única vez. Porque vostede sabe que, repito a pregunta, eso vai a ser Dixen que non. regulado a través Non me entendo, se dixen que non. Bueno, entón, por que se cobra esa cantidad? Por que Sí, esa cantidad? para limitar o uso da carpa un pouco, para que haxa uns criterios e limitar o uso da carpa. Pero Non sí, estar monte de Podíase limitar sin cobrar. Exacto. No. A xente que usa carpa Tampouco unha vez ao non ano. a teñen por que pedir, que non é obligatorio. Claro, Como efectivamente. claro. Pero se é un servicio do Concello, claro. Bueno, tampouco Se sei non por a que pides, Claro, quedamos todos na casa, Señor veña. Blanco, estaba antes, pero que falo, señor Blanco, que quixera Eu non é por querer falar, pero é que levan 20 minutos falando da carpa, falaron 4 persoas, e o meu tería algo que dicir, coño, digo eu. Vale, digo eu, porque monopolizar o debate, Levantamos o que falta. levo media hora con ela levantada. Pero o que faltaba que
regular o Non regulamos aquí nada, miren para, miren un pouco para, miren para. Última intervención, cando non fixe ninguna, Pero estou permitindo que todo... Sí, están diciendo que como se lo reguláramos. e agora cando me poña a falar, seguro que algún ten algo que decir. Vale, vamos a ver. Tema de carpa. A carpa é municipal, non? Vale. Supoño que cando se decidiu que as asociacións usaran a carpa, era para axudarles aqueles días de chuvia, se tiñan un evento que poderan meter ali algunha xente, vale? Ou algunhas cousiñas para os días de chuvia. Que pasa con eso? Que como o Concello deixa a carpa e non vemos que nos deixa o Concello a carpa porque non la ten que deixar, tamén lle deixou a fulanito. Eu teño montado algunha carpa teño alquilado unha carpa. Alquilar unha carpa como a do Concello vale 1.500 ou 2.000 pavos. Vale? Se o Concello está deixando gratis, hasta ahora está deixando gratis, co deterioro que se supón, porque o uso é como é, a colocación ou montaxe, dependendo da zona, se é como é, as cousas deterioranse, volvemos ás mismas de antes. Cando se lle está deixando a carpa unha asociación, estáse colaborando con ela, estáse formando un lote de pasta, vale. Eu entendo que algunhas asociacións, vou decir o mismo, algunhas asociacións merecerían ter 2 ou 3 veces aquilo polo traballo que fan, vale, pero o que non pode decir é esta asociación vai ter 20 veces, e aquela parroquia que organiza 5 festas, pois non pode ter, entendes? Entonces, supoño que habrá que mirar un pouquinho de regular o tema, porque cando se deixa de regular as cousas, ou cando non se regulan as cousas, ou cando todo é a libre albedrío, chegamos que eu pido a San Pedro, pero aquela tamén a pide para San Pedro, aquela tamén a pide para San Pedro, e ao final temos 5 festas de San Pedro en distintas parroquias que queren a carpa. Ao final, se non lle deixas a un, discriminan con respecto ao outro. Estamos sempre na mesma historia. Entón, o normal será que se regule de alguna forma e aquelas asociacións que efectivamente teñan un aquel, pois que non facen co Concello, se pode ser ter un día máis. Pero eso é discriminatorio. Señor Suárez, Sí. última intervención, non? Sí, por a nosa parte rematamos aquí xa. O tema este da carpa. Claro que ten que existir un regulamento como hai para moitísimas cousas, ninguén está dicindo o contrario. O que si é certo é que ao longo dos tempos, pois, como nos traballos de risco que se adquiren malos hábitos hasta que ao final pode pasar un accidente. Vale, pois podemos extrapolarlo ou facer un paralelismo se quere con ese sentido. Agora, volvo a repetir, creo que quen máis fai uso da carpa, que na súa lógica, é o Concello. E me parece que ese uso intensivo da carpa se está cargando agora as asociacións. Sobre todo, e repito, hai asociacións que creo que unha das máis activas non a usa máis de 3 veces ao ano, 4, e o que pedimos é que de 2 pase a 3 días. E hai asociacións, eu non vou dicir que non fagan nada, pero hai asociacións que dentro das súas actividades son cousas menores que non precisan de instalacións deste tipo. Polo cual, volvo a repetir, que a demanda duns compénsase co detrimento e a carencia que teñen outros. E, por certo, a festa do sábado organizaría o Concello de Negreira, pero a nosa invitación a asistir precisamente veu pola asociación. Pero estou dicindo, organiza o Concello e os ganaderos. Non temos que facer invitacións a todo o mundo para ir a todas as festas, creo eu. No, pero bueno, que nos está dicindo isto, que ustedes son os que organizaron, nos está, bueno, pues, resulta paradóxico. Sí, bueno, pues resulta paradóxico que nos faga unha invitación para participar e colaborar no xeito que cuidamos, pois que sexa esta asociación. Parece ben. Señora García. Eu só quería, parece que só dixo o señor Blanco no anterior momento, non se criticou nunca as tasas por outro tipo de instalacións, se está criticando que teñamos unha tasa por unha instalación que dende fai tempo debería ter unha cantidad que é unha cantidad módica. Basicamente... No, pero non vou falar da carpa. Hai máis tasas aquí,
hai máis tasas aquí e hai máis cousas que Pois dicir. non vos enrosquedes porque senón... Claro, E estamos falando despois, de ordenanza. simplemente unha pequena pincelada. Ahora mesmo hai asociacións máis activas que outras, pero non vamos a descartar que no futuro, para o ano que ven, outra asociación que non este tan activa ahora, cambia de directiva, se faga máis activa. Como aquí está Grazas a Dios, o privada, Concello de Negreira ten moitísimas asociacións que están colaborando de diferentes formas, de forma cultural e deportiva. Entonces, non vamos a ciñernos a asociacións concretas, senón que temos que pensar nun global. Ojalá que esa máis. E hai. Bueno, deixando o tema da carta, visto que non nos ponemos de acordo, se falamos dela é porque se pon unha tasa, é porque se limita o seu uso dunha maneira que non entendemos, vamos a repetir, busque un sitio adecuado para facer un techo que podan estar, pois perfecto. Volvendo a eso, volvendo a esta ordenanza, que non só trata do tema da carta, cando se fala da tasa por alugueiro do local de Refugio de Covas, asociacións 50 euros días e para particulares 30 euros día, sí que lle rogaríamos que tuveran, que fixeran unha volta por ali e que revisasen un pouco o que é o mobiliario, que está en condicións bastante deplorables, sobre todo as sillas e demais, xa que vamos a cobrar máis, por lo menos dar un mellor servicio e cambiar un pouquinho o que ese mobiliario, así como tamén poñer un pouco adecentado a caseta de pescadores que antigua de sempre, que está cos cristales rotos e con bastante deteriorada. Pasamos a votación.